Viveiro viviu de novo unha semana plena de paixón e historia. A nosa Semana Santa non nos cansamos de decir que é unha Semana Santa sentida, que ten un gran espírito relixioso de sentimento que todos os cofrades vivimos a pasión con pasión. As súas 8 confrarías e os seus 3000 confrades son o piar da súa Semana Santa e da conservación do seu patrimonio relixioso. Imágenes antiquísimas, por unha parte heredadas dos franciscanos e dos dominículos do século XIII e por outra parte tamén a riquísima imaginería dos anos 40 pa diante. Polo umbral da igrexa de Santa María saen os pasos da procesión do Santo Enterro que organiza a Confraría do Santísimo Rosario. O Cristo xacente do prestixioso imaxineiro José Tena é o paso principal que desfila polo casco histórico na compaña da Magdalena, a Virxe da Soedade e San Xoán. É a procesión máis solene que hai na nosa Semana Santa, con pasos, moito pasos de principios do século pasado, tanto en vestimentas como levan a procesión, a orden e todo, é que aproximadamente a máis solene da nosa Semana Santa, sí. A Semana de Paixón viveirense está aberta a xentes doutras localidades que piden integrarse e participar. Chamante con antelación para ver se poden ir de mantilla, para ver se poden levar un achón como portadores das andas. E isto é bonitísimo, porque nós estamos abertos á xente para que a xente se sinta parte integrante da nosa Semana Maior. A do Santo Enterro é, a pesar da súa curta idade, a gaditana Elena Cuña acude dende hai anos para seguir a tradición familiar. Y es muy bonito, una experiencia muy bonita que a la gente le gusta mucho, porque es una tradición. A de Viveiro é a primeira Semana Santa do norte de España declarada de interese turístico internacional. Acadou a distinción no 2013. Este distintivo notouse cada ano máis, sobre todo, pois sempre digo, na oficina de turismo hai máis xente que pregunta exclusivamente pola Semana Santa de Viveiro. Durante todo o ano, tanto a Xunta de Cofradías, as cofradías, 8 cofradías que compoñen a Xunta de Cofradías e todos os veciños e veciñas de Viveiro volcanse coa Semana Santa, independentemente de calquera que sea a súa creencia relixiosa. Malia a choiva e o vento da última xornada, nos seus 2 días grandes a Semana Santa cubriu as expectativas de hostaleiros e comerciantes. Viveiro es un pueblo principalmente volcado en el sector servicio, el comercio, la hostelería son puntos muy importantes y representan más del 50% de los puestos de trabajo del concello. Por ello, la Semana Santa, como imán de gente que atrae, es importantísima. As confrarías e o pobo de Viveiro dixeron adeus á súa Semana Santa coa mirada posta na celebración do vindeiro ano.